Velocidad en tierra y cero. Mada HRS. Armado. Velocidad en tierra baja 0. Flight mode change failed. Flight mode change failed. Velocidad en tierra baja 0. Desarmado. Armado. Rumbo a punto de referencia 1. Modo cambiado a auto. Rumbo a punto de referencia 1, altitud 609, velocidad en tierra is 3. Rumbo a punto de referencia 2. Rumbo a punto de referencia 3. Rumbo a punto de referencia 4. Rumbo a punto de referencia 5. Rumbo a punto de referencia 6. Rumbo a punto de referencia 7. Rumbo a punto de referencia 8. Rumbo a punto de referencia 8, altitud 609, velocidad en tierra is 4. Rumbo a punto de referencia 9. Rumbo a punto de referencia 10. Rumbo a punto de referencia 11. Rumbo a punto de referencia 12. Rumbo a punto de referencia 13. Rumbo a punto de referencia 14. Rumbo a punto de referencia 15. Rumbo a punto de referencia 15, altitud 609, velocidad en tierra is 4. Rumbo a punto de referencia 16. Rumbo a punto de referencia 17. Rumbo a punto de referencia 18. Rumbo a punto de referencia 19. Rumbo a punto de referencia 20. Rumbo a punto de referencia 21. Rumbo a punto de referencia 22. Rumbo a punto de referencia 23. Rumbo a punto de referencia 24. Rumbo a punto de referencia 25. Rumbo a punto de referencia 26. Rumbo a punto de referencia 27. Rumbo a punto de referencia 28. Rumbo a punto de referencia 29. Rumbo a punto de referencia 30. Rumbo a punto de referencia 31. Rumbo a punto de referencia 32. Rumbo a punto de referencia 33. Rumbo a punto de referencia 34. Rumbo a punto de referencia 35. Rumbo a punto de referencia 36. Rumbo a punto de referencia 37. Rumbo a punto de referencia 38. Rumbo a punto de referencia 38, altitud 609, velocidad en tierra is 4. Rumbo a punto de referencia 39. Rumbo a punto de referencia 40. Rumbo a punto de referencia 41. EKF2 y M1 Ground Magana Amali, y Realine. Rumbo a punto de referencia 42. Rumbo a punto de referencia 43. Rumbo a punto de referencia 43, altitud 609, velocidad en tierra is 4. Rumbo a punto de referencia 44. Rumbo a punto de referencia 45. Rumbo a punto de referencia 46. Rumbo a punto de referencia 47. Rumbo a punto de referencia 48. Rumbo a punto de referencia 49. Rumbo a punto de referencia 50. Rumbo a punto de referencia 51. Rumbo a punto de referencia 52. Rumbo a punto de referencia 53. Rumbo a punto de referencia 54. Rumbo a punto de referencia 55. Rumbo a punto de referencia 56. Rumbo a punto de referencia 57. Rumbo a punto de referencia 58. Rumbo a punto de referencia 59. Rumbo a punto de referencia 60. Rumbo a punto de referencia 61. Rumbo a punto de referencia 62. Rumbo a punto de referencia 63. Rumbo a punto de referencia 64. Rumbo a punto de referencia 65. Rumbo a punto de referencia 66. Rumbo a punto de referencia 67. Rumbo a punto de referencia 68. Rumbo a punto de referencia 69. Rumbo a punto de referencia 70. Rumbo a punto de referencia 71. Rumbo a punto de referencia 72. Rumbo a punto de referencia 73.
Rumbo a punto de referencia 74. Rumbo a punto de referencia 74, altitud 609, velocidad en tierra is 4. Rumbo a punto de referencia 75. Rumbo a punto de referencia 76. Rumbo a punto de referencia 77. Rumbo a punto de referencia 78. Rumbo a punto de referencia 79. Rumbo a punto de referencia 80. Rumbo a punto de referencia 81. Rumbo a punto de referencia 82. Rumbo a punto de referencia 83. Rumbo a punto de referencia 84. Rumbo a punto de referencia 85. Rumbo a punto de referencia 86. Rumbo a punto de referencia 87. Rumbo a punto de referencia 88. Rumbo a punto de referencia 89. Rumbo a punto de referencia 90. Rumbo a punto de referencia 91. Rumbo a punto de referencia 92. Rumbo a punto de referencia 92, altitud 609, velocidad en tierra is 4. Rumbo a punto de referencia 93. Rumbo a punto de referencia 94. Rumbo a punto de referencia 95. Rumbo a punto de referencia 96. Rumbo a punto de referencia 97. Rumbo a punto de referencia 98. Rumbo a punto de referencia 99. Rumbo a punto de referencia 100. Modo cambiado a Home. Rumbo a punto de referencia 100, altitud 608, velocidad en tierra is 0.